Alá polo ano 1933 nacía na parroquia Rianxeira de Asados o grupo de teatro Airiños, que co tempo se convertería nun referente das artes escénicas galegas. En case un século de vida son moitas as vicisitudes polas que pasou esta agrupación, nacida ao abeiro da República, censurada despois pola ditadura franquista e que recuperou todo o seu esplendor a partir da década dos 80. O Airiños naceu coa República, no ano 1933, foi republicano. Segueu sendo sempre galleguista e republicano, pero depois veu o que todos sabemos que veu, o que pasou, entón pasounos moi mal tamén durante a ditadura, durante o franquismo, entón non se podía representar o que queríamos, porque nós queríamos representar en galego, non nos deixaban, polo tanto, tuvemos tamén moitos anos de sufrimento ata que chegou a democracia. Para conmemorar o 90 aniversario de Airiños, a Deputación da Coruña editou un volume especial sobre a súa historia. A edición dun volume da man da Deputación da Coruña, coa cooperación do Concello, que recolle eses 90 anos. Un volumen, entendo que ademais que saliu ao gusto do colectivo, do grupo, un volume que evidentemente recolle toda esta trayectoria de 90 anos. É unha sorte de recapitulación da historia do pobo a través do Teatro Airiños, non? Da historia de Asados e da contorna de Rianxo e, por ende, tamén casi de Galicia. Non manterse 90 anos facendo teatro en galego é moito. E nada, eso, decir que contamos co deseño de dous grandes artistas, un é David Cuence e é tamén o cartaz de Airiños e de Nove Noel. Ademais desta publicación, a entidade desenvolverá numerosos actos durante todo o ano. Arrancarán en abril coas veladas de primavera e terán continuidade en agosto cunha gran romaría e un roteiro teatralizado. Aí no Brán unha gran festa, unha romería que vamos a facer ali na Carballeira do Centro Cultural, en Asados, donde teremos un roteiro teatralizado sobre a historia do teatro de Airiños, sobre a súa historia. Despois distintas actuacións, tanto de música como de teatro, pero vai a ser unha gran festa o 12 de agosto en Asados. Os actos conmemorativos concluirán en outubro cunha exposición de vestiario e a gran estrea os días 22 e 23 de As vellas non deben namorarse.